semana continúa a troula e a diversión. Algunos eventos que traemos hoxe a Senda Cultural son as festas de San Roque en Vilagarcía, o Valmiñor Fest en Nigrán ou as festas da Peregrina en Pontevedra. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a Senda Cultural cunha proxección de cine ao aire libre, unha actividade organizada polo Concello de Sanxenxo. Tras as proxeccións de La Lego Película e de Superagente Canino, o ciclo Cine na Rúa terá mañá unha nova cita. Será coa reproducción do filme Uno más en la familia, unha actividade que, como sempre, é de balde. O evento comezará ás 10 da noite na Praza Manuel Cortés de Bordóns. Dentro da programación do musical, o domingo en Ponte Caldelas actuará a Orquestra de Música Folk Son de Seu. O programa da Deputación de Pontevedra, Musigal, traerá esta fin de semana a Orquestra Son de Seu. Un dos obxectivos deste programa é a dinamización da lingua galega e, por iso, este ano participan neste evento máis de 100 grupos e artistas. Son de Seu é unha das primeiras orquestras europeas de música folk contemporánea e todo o seu repertorio consta de temas procedentes da tradición oral da música popular de Galicia. O domingo actuarán na Alameda de Ponte Caldelas a partires das 10 da noite. A programación de festas de San Roque de Vilagarcía trae esta fin de semana diversos eventos culturais, entre eles o Festa Clown. O Festa Clown chega a Vilagarcía cunha programación de máximo nivel e coas mellores compañías de circo do mundo. A Praza de Galicia acollerá mañá a Xincana con o Sollo de Lilith e a Asociación Juvenil Arousa Moza. A continuación, ás 12, será a inauguración deste evento. Ao rematar, Mu representará a obra Crunch na Rúa Castelao. Xa pola tarde, Cote Malabar actuará na Rúa da Viña con Circote. Mu de novo na Praza do Castro e Miguel de Luces na Praza de Galicia con Olé. O domingo continuará a festa coa Asociación Amencer e con eles, con Pati Difusa, con Sempre Arriba e con Boleténs. Toda a programación a podedes consultar na web do Concello de Vilagarcía. E continuamos coas festas, nesta ocasión co Valmiñor Fest de Nigrán. A terceira edición do Valmiñor Fest está a congregar a centos de persoas en Nigrán, promovidos pola cerveza artesá. O evento que comezou onte prolongarase durante toda a fin de semana. No Parque da Ramallosa haberá xogos populares, obradoiros para nenos, concursos e, por suposto, concertos. Por Nigrán pasará mañá Pachego Bros, de Pretty Shirts e Rapariga DJ, e o domingo Roma e los Pontiacs. O Maestral Music Festival de Sanxenxo continúa esta fin de semana coa programación da súa primeira edición. Mañá ás 7 será o turno de Madame Butterfly, unha ópera que contén drama, amor, engano, traizón e incluso a morte. Lembramos que o concerto programado para despois de Salvador Sobral foi cancelado nos últimos días. Sen embargo, o domingo continuará a música, coa actuación de Luar na Lubre xunto a Track Dogs, unha mestura que dará moito que falar. Estando la molinera sentadita en su molino, pasó por ella un soldado leoné. Vengo de moler el trigo que vengo de moler morena. E, por suposto, se falamos de actividades culturais e de concertos, non podemos esquecer un dos eventos máis destacados deste mes, as Festas da Peregrina. Antes de poñer fin a estas festas, mañá durante toda a xornada haberá pasar rúas pola cidade. Pola noite, 2 concertos. Ás 9 a banda Sangai na Praza da Ferraría e ás 10:30 Beret na Praza de España.
O domingo continuará a troula con máis pasarrúas, co concerto de corais ás 9 na Praza da Ferraría e co gran concerto de clausura de Lola Índigo. A continuación, verbena na Gran Vía de Montero Ríos e os fogos de artificio para poñer o broche de ouro a estas grandes festas. E por último, pechamos a senda cultural cos concertos do Náutico de San Vicente. Mañá ás 8 será o concerto de Rufus Firefly. O domingo, para pechar a fin de semana, dúas actuacións. Ás 8 subirase ao escenario Lori Meyers e a continuación, ás 12:30, Ricardo Vicente presentará A lo mejor yo te gusto. As entradas as podedes mercar na web www.elnáutico.org. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero ata entón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.